Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Los japoneses lo toman con toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Na actualidade, os viñedos atópanse na etapa da foliación, momento no que se forman as moléculas dos ácidos e azúcares das follas da viña. Os traballos no campo nesta época están destinados a evitar a acumulación de pámpanos e a combater enfermidades como o mildiu. Ahora mesmo xa están en momento de destapado completamente o acio. Estamos vendo pois incluso 2, 3 acios por pámpano, e xa o que ven sendo a folla xa está moi ben descoberta tamén, bueno, pois xa se empeza a ver algún puntiño de mildio en algunhas zonas, pero que é o normal e o lóxico e típico nestas épocas. Os traballos no chan son importantes nesta etapa para evitar enfermidades e insectos que poidan ascender a través da vegetación ata os viñedos. É unha época que marca o futuro da viña, por iso é necesario coidar todas as súas partes. Pois ahora mismo xa estamos, como vedes aquí nesta parcela, xa temos o que é pasado o retrovator ou a fresa na parte superficial do chan, xa incluso xa fixemos algunha selección de pámpano, evitando pois que haya moita conglomeración de brotes en certos puntos para que sexa máis ventilada ou este máis ventilada a que a parte do canopi verde, evitar pois estas contaminacións de mildio que falábamos antes. Os traballos que se poden realizar nesta época son varios e dependen das condicións de cada viñedo. Pódense facer encalados e incluso tamén pois, algo de aporte de abono mineral. O crecemento dos viñedos ven marcado dende a etapa de poda. Os viticultores realizan os traballos deixando os brotes que consideren necesarios. Desta forma favorecen o seu crecemento. Pois basicamente isto parte xa da poda, esencialmente, non? Nos cando podamos sempre apoiámonos nun pulgar de poda para ter a produción do ano seguinte ben situada e a vara para producir este ano. Entonces, nós o que temos que facer é deixar como mínimo 2 ou 3 pámpanos nese pulgar de poda e despois nas varas de produción, bueno, pues prácticamente se non hai nada raro, pues deixanse prácticamente todos os pulgares, digo, os pámpanos. Unha das grandes ameazas que se encontran os viticultores é o mildiu. Para combatelo non queda outra opción que tratar os viñedos. Para elo é importante ter en conta as condicións climatolóxicas.
pois evidentemente hai que tratar, non queda outra. Evidentemente hai que tamén controlar o tempo, non? Que non veña moita choiva. Estes días está sendo un poquinho complexo, non? Porque hai moitas choivas en certos puntos do día, as cales non permiten que a viña este completamente seca, e por outro lado tamén temos esos orballos tan intensos que claro, polas mañáns, inda que pareza que non está a viña ou que está o día despexado, pero a viña está completamente mollada. Os técnicos aconsellan traballar moi ben os viñedos nesta etapa para conseguir que florezan sen ningún tipo de enfermidade. Seleccionar moi ben os brotes, permitir, como sempre, facendo moita viticultura, facendo despois, xa máis enterados cando se despois a floración, uns bos desfollados para que o acio quede completamente libre, e evitar problemas de mildio e botrite, que son os que máis nos fan dano. A etapa de foliación pode estenderse ata finais do mes de maio, momento no que comezará a floración. Durante este tempo é importante que os viticultores continúen cos traballos de cuidado dos viñedos, realizando tratamentos só cando sexa necesario e tendo en conta sempre as condicións meteorolóxicas. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A crise provocada polo coronavirus está afectando de maneira importante ao sector vitivinícola. O peche dos restaurantes e das tendas especializadas provoca unha caída das vendas de máis dun 90%. Os traballos tanto no campo como na elaboración de viño continúan sen grandes cambios, pero o sector mira o mercado con preocupación. Pois directamente nas ventas, estamos, como falábamos antes, os restaurantes están pechados, que basicamente o noso canal de venta, restauración e tenda de alimentación especializada, sobre todo. Nosa alimentación prácticamente non temos nada, sí que en alimentación sí que temos compañeros que vai tirando ben, medianamente ben, pero claro, o noso canal de venta que ven sendo restauración e tenda de alimentación especializada está completamente cerrado, co cal as nosas ventas son, ahora mismo son moi baixiñas, pero bueno, como falábamos antes, esperamos que canto antes isto se arranxe e podamos seguir adiante. A elaboración, ainda así, seguimos traballando na elaboración dos viños, o viño non sabe de coronavirus, entonces temos que seguir elaborando. Descoñécese o momento no que o sector volverá a funcionar con normalidade, o que suporá unha caída económica moi grande. Esta situación pode derivar en que moitas adegas modifiquen os seus plans de futuro. Pois directamente afecta económicamente para todos, non? Está claro. Sí que está claro que ao mellor despois desto habrá que facer como unha especie de ver hacia onde temos que ir novamente, non? Incluso, para moitas persoas seguramente isto será un restarter tamén, de volver a empezar, e para outros será incluso habrá que facer como unha especie de estudio de mercado e ver cara onde temos que manexarnos, non? Nun futuro. A volta dos servizos de restauración será clave para que o sector vitivinícola recupere a normalidade. Home, xa digo, ata que abran os restaurantes e tendas, esperamos que finales de maio, principios de xuño, a ver si isto pode seguir adiante de maneira normal a partir destas datas. A parálise destes servizos non é o único que afecta as adegas. As vendas tanto no mercado nacional como internacional están prácticamente paradas. A día de hoxe, nacional sigue sendo a noso pilar, ¿no?, de venta, pero despois en exportación estamos en 15 países, dos cales, Estados Unidos é o noso maior mercado. Dende o sector piden medidas á Xunta e ao Goberno Central para axudar as adegas a superar esta situación. Pois, sobre todo, eu creo que polo menos unhas líneas de axudas ás empresas, non, que estamos sufrindo directamente esta pandemia, non? Que está claro que nós, se non vendemos, non podemos cobrar, co cal non temos ingresos. Esa é a realidade. A denominación de orixe Rías Baixas viña aumentando as súas vendas nos últimos anos, un ascenso que neste 2020 se verá freado por a parálise provocada polo coronavirus. Dende o sector agardan que a situación volva á normalidade canto antes e recuperar as vendas de cara ao último semestre do ano.
Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Unha das frases que máis repiten os viticultores durante esta época é que o campo non entende de coronavirus. O funcionamento nos viñedos continúa con normalidade, unha situación que contrasta coa das adegas que si ven afectadas as súas tarefas debido ao descenso das vendas. Pois nesta época o que se poden seguir traballando son as lías tamén, a non ser no do Ferreiro que xa estamos facendo en San Plaxes. O do Ferreiro é a mezcla de 165 parcelas, as cales intentamos pois xuntar todas neste viño. Isto que facemos é pois ir mezclando en tanto por cento as diferentes tipos de chans que nos atopamos aquí no Salnés. Entón, bueno, pois eso a base de ir mezclando e traballando as lías, pois é que van salindo as partidas do Ferreiro. O peche dos restaurantes e das tendas especializadas provoca no sector unha caída das vendas dun 90%, unha situación que leva as adegas a modificar as súas estrategias de produción. Pois aquí ahora mismo estamos empezando co 2019 de do Ferreiro e ata agosto non se embotellará, agosto-setembro non se embotellará o Cepas Vellas, que son os únicos viños que se van facer esta añada. Debido á caída de producción, os outros viños especiales decidimos mezclar o do Ferreiro. A colleita do 2019, coas que están traballando agora as adegas, é, segundo os técnicos, unha colleita de gran calidade. Moi ben, a verdade que foi unha colleita moi boa, na que sí que hubo un poquinho menos de produción da esperada, pero, bueno, eso vai sempre a favor da calidade dos viños, eso sobre todo. A min está me gustando moito a añada 2019, pese a esa caída de cantidade, eu vexo moi ben, moi equilibrada, con moita fruta, e que, bueno, esperemos que teña tamén unha moi boa evolución en botella. Os cambios na produción poden provocar axustes de persoal nalgunhas adegas, situación que non foi necesaria no caso da adega Gerardo Méndez. Pois mira, basicamente somos unha persona e máis eu os que estamos traballando aquí todo o ano, na bodega solo, e despois no campo, pois somos, en total somos 6. Nos ata agora non, nos seguimos en plantilla todos, sin máis, estamos aguantando. Está claro que nos estamos completamente traballando no campo, que é o que no que estamos completamente focalizados, e eso, bueno, pois a plantilla que somos fixos, pois sí que nos fai falta. O que si son necesarias son as medidas de seguridade e hixiene para evitar os contaxios. Distanciamento, usar a mascarilla, e despois, se temos que ir nos coches, intentamos ir de maneira individual cada un no seu coche, ou senón, pois, como di a norma, non? Que un conductor e no lado oposto na parte de atrás ou a outra persoa, como máximo 2 persoas. A maior parte dos traballos das adegas están centradas no campo. Dende o sector están pendentes do fin do estado de alarma para recuperar a normalidade, tanto na produción como nas vendas. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A maior parte dos traballos das adegas están centrados nas tarefas do campo. Os viñedos continúan crecendo e necesitando coidados sen ter en conta a crise provocada polo coronavirus. A elaboración dos viños, aínda que diminuíse a produción, continúa con certa normalidade. A gran calidade da colleita do 2019 é un fío de esperanza para que as vendas aumenten no último semestre do ano. Dende o sector entenden que é un momento de dificultade, pero animan aos viticultores a continuar traballando con esperanza, xa que a situación rematará e volveremos á normalidade. Pois que hai que seguir con moita forza e moito ánimo, que isto, bueno, pois parece que o coronavirus que está sendo
pois un punto bastante duro, non, na nosa profesión, que ven sendo sobre todo pola nosa parte, que é a parte de comercialización, é a restauración, basicamente, está toda pechada, pero, bueno, eso non implica que ao mellor, pois, que dentro de un mes ou así, que isto xa volva, pois, aos camiños normales, entre comillas. Ridomil-Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil-Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil-Gol MZ, o fungicida. É un produto de Syngenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual.